Estamos co director de autoescola que se atopa na zona do Pirinxo. Bueno, pois imos empezar. Bo día, Xosé Ignacio. Bo día. Vamos empezar cas preguntas logo. Cantas persoas traballáis na autoescola? Na autoescola somos 3 traballadores. Cantas son mulleres? Ninguna. Por que non traballa ninguna muller? Esa é unha boa pregunta. De momento non traballa porque empezamos só os socios e non temos ningún traballador contratado. Pero probablemente o primeiro traballador que se contrate sea unha muller. Que tal os levades entre vos? Bueno, pois, a pesar de que xa levamos 2 anos xuntos, pois a relación sigue sendo moi boa. Canto tempo hai que abriu este centro? Bueno, pois este centro vai facer o día 6 de maio 2 anos que está aberto. Moi ben. Cantos vehículos dispoñen para facer os permisos de conducir? Bueno, con este intre contamos con 3 turismos e 4 motocicletas para todos os permisos de motocicleta que existen. Moi ben. Dos alumnos hai máis mulleres ou homes? Pois bastantes máis mulleres que homes, xa que dan permiso de conducir. Bueno, pois moitas grazas por dedicar o teu tempo a nosa entrevista. Vale, pois moitas gracias a vos por acordaros de nós para facer esta entrevista.